Saber ou non saber. Ese é o carallo da cuestión. E aquí en Lalín saben a Dios. Cousa maravilla, que hai un lote de saber. Aquí hai un lote de sabor. Porque Lalín sabe, vos saberedes que a súa festa do Concello é a primeira festa gastronómica de toda España en ser declarada nomeada de interese turístico internacional all over the world. All over the world. Iso é prácticamente patrimonio da humanidade. Iso non é de Valde. Iso non é de clocló. Non é. Ai, cabezón, o meu cabezón. Moita alegría o meu cabezón. Pero non hai quen te roia. Esta cachuchiña, en cambio, ai, se o porco, agora esta cachuchiña que aproveitase todo. E todo de roer este lacón, estes jaleros co seu chorixiño. Os garabanzos, aquí ven petróleo, palma de justo, así a todo dixoche unha cousa, hai que vir a comelo aquí, Meteme o corpo, leite fresco das vacas da casa, queixo, iogures ecolóxicos, carne da boa. Da que non falta, E aquí o pan, sabe a pan, entendedelo, teño volo que explicar de outra maneira. E por riba, de sobremesa, e unha boa queimada. Mouchas, coruxas, sapos e bruxas. Antes de mirar un sitio sempre pregunto, ali que comen? Ali que comen? Porque unha vez entras na espiral do tofu, date por jodido, date por jodido. Os do tofu, os do tofu pensan que son a hostia, dan puta pena. O tal que hai que ver aquí, mi madriña querida, eso era millón morrer. Aquí temos de todo, castros, pazos, cultura, arquitectura, patrimonio. Por aquí pasan dous camiños de Santiago, non un. Dous, querías caldo? Dúas cuncas. Dúas. ¡Ja! Petróglifos, arte rupestre do 4200 antes de Cristo, prehistoria pura. Ti pensas que aquela xentiña ia quedar ali vivindo nunha cova? Se isto non molase a Dios, nós que somos nómadas, nomaditas, nosotros podíamos quedar a vivir en cualquier parte del mundo, pero paramos aquí 5 minutitos a comprar unas catiuscas. ¡No! ¡No! Quedaron aquí, establecéronse aquí, porque comían como marajás, putísimos amos. Eu que sei, o tal que aquí hai. E hai cabeza, cabezón, hai cabeza, aquí en Lalín hai cabeza, sentidiño, todo en orden, como decía miña nai. Aquí sabemos perfectamente cantos son 2 metros. Se vas vir a facer o jai-jai, pois, home, millón non veñas. Nosotros queríamos ir a unha playita del Caribe que dan unos cócteles con sombrillitas. Botas 4 meses, fechado na túa casa, para ir a un sitio, uns da cabalo dos outros. Que tendes o millorciño do mundo, o caronciño das vosas casas. E sempre pro lonxe, sempre pro lonxe. Aquí en Lalín, saúdanse todos. Salúdame sempre. E pítame en las curvas. Eu veño a Lalín como hai Dios, e veño seguro. A min gústame un mundo. A min gústame un mundo. Ei! A min gústame un mundo! Porque Lalín é o cabezón, miña cachuchín. Lalín sabe.